Foi un placer termos hoxe no Congreso a Carlos Ares, comparecente na subcomisión do Estatuto Guardista, que nos achegou unha visión global e unha visión certeira, reflexión e ao mesmo tempo narración, como el que é un guionista iluminou aspectos a través dese relato, dese conto, se se quere, que el utilizou como técnica expositiva que, dicía, iluminou aspectos cruciais, aspectos palpitantes do que son os problemas dos creadores culturais en todas as súas dimensións. Por tanto, foi unha visión perfectamente construída, perfectamente estruturada, que nos permite visionar no conxunto, despois de tantas comparecencias como as que houve nesta subcomisión, permite concretar e permite refundar o que son os problemas matrices, os problemas fulcrais dos artistas. Por tanto, eu quero agradecerlle a Carlos Ares as súas sabias reflexións e a súa gran aportación realizada nesta subcomisión no Congreso. Moitas gracias. O agradecido son eu pola invitación de Marea a participar, para ter esa visión de que vivimos unha comunidade con un país con lingua propia e iso, realmente creo que somos imprescindibles, así de que facemos cultura. A cultura non é un luxo, a cultura é unha necesidade, a cultura fai nos mellores, fai nos máis libres, fai países, fai mundos mellores, fai cidadáns mellores e por eso debemos loitar. Agradezo a invitación, agradezo o traballo da subcomisión e estou seguro de que imos conseguir o Estatuto do Traballador,